Obradoiro despediuse das opcións de Copa do Rei logo de perder ante o Bilbao de básquet por 12 puntos. Os de Moncho Fernández chegaron a mandar no marcador no terceiro cuarto, pero hai xogadas que cambian a dinámica dun partido. Esta foi unha desas xogadas. O base Quino Colón dá un pase de fantasía a Todorovic. Este para Herbel e o belga para Danilo Andjušić, que fai esa tripla. Foron só tres puntos, pero na feble moral obradoirista fixeron un dano case que irreparable. Despois dese momento, os galegos nunca volveron a chegarse ao marcador. O nome de Raúl López sobresaiu por riba do resto en Miribilla. Comezou mandando desde a liña de tres. As súas triplas deronlle vantaxe no taboleiro aos de Sito Alonso, pero o traballo de Pavel Pumpra, tanto en defensa como en ataque, mantiña os de Moncho Fernández no ronsel do marcador. Mentres Dejan Todorovic anulaba a Corbacho, o resto de compañeiros ian facendo o seu traballo. No descanso, o Río Natura Monbús gañaba por dous, e con esta tripla de Clifa, collían cinco de vantaxe. Un novo triunfo en Bilbao era posible. Pero en menos de dous minutos trocou todo. Unha mala elección de Corbacho acabou noutra tripla de Raúl. Punto e seguido, o Festival do Base de Vic. Por mucho trabajo defensivo que hagas, si 20 minutos hace 6 canastas, como ha sido nuestro tercer y cuarto cuarto, es muy difícil ganar, ¿no? Ha habido acciones donde hemos perdido el balón por el buen trabajo defensivo de Bilbao, pero yo creo que hemos cometido demasiados errores no forzados. Dejan Todorovic, además de anular a Corbacho, ayudaba en ataque y a Copa do Rey ya era en ese momento misión imposible. El objetivo de Río Natura Monbús no es disputar la Copa, ¿no? Nuestro objetivo es ser lo mejor posible cada día, ¿no? Y es lo que estamos intentando. Ahora tenemos otro partido pasado mañana y para poco tiempo vamos a tener para lamernos las heridas. A tripla de Adam Baczynski volveu colocaros de Moncho a 10 puntos, pero foi unha miraxe. Demasiadas perdas, poucos rebotes en defensa e 58 puntos. Moi poucos para gañar en Miribilla.